arroutada emoción nesta mañá de abril dende os estudos a mil da Grela de Coruña. Reabrimos unha nova edición de Aberto por Reformas, a emisión sonora que xorde como aquela revista do Bravú cando a situación o require, verdade, Vituco? Aquí estamos, hoxe a situación require, non? Require información, emoción e resultados implicados nesa aventura sonora chamada O Cantalingua. Mais non, 38 grupos que se presentaron a esta florida emulsión da primavera. E ti tes os datos como condutor do programa, como músico e como xurado. Tens que dicir que iso foi moi difícil e todo iso. Foi dificilísimo como xurado. De feito, nós puxámonos en venda aí para ver se nos podíamos mercar os músicos, pero ao final foron demasiado legais todos e non houve ningún tipo de intrahistoria, pero foi complicado escoller, non? Porque a verdade que a mí non me presta nada ser xurado de nada, A mí tampouco. É menos de música, pero ben, fixamos o que puidemos e creo que ao final as tres pezas que saíron primeiras, a verdade que son pezas moi chulas e que merecen moito, non? E como sempre, para as outras 35, isto non é a verdade absoluta, simplemente unha visión subxectiva. A realidade sonora, afortunadamente, grande, diversa e fecunda, mas, en todo caso, gloria aos gañadores deste ano do Cantalingua, esa procura da diversidade da vida da nosa lingua polas geografías pangalaicas. Imos co primeiro dato. Primeiro dato. Porque por onde empezamos, ti que dis? Imos coa conta atrás. Temos que decir que na vosa decisión fixetes unha peneira de 10 finalistas. E mesmo unha mención especial. Disso podemos falar despois. Pero agora imos cos tres que quedaron en primeiro lugar e que, polo tanto, por lo menos os dos primeiros van a actuar neses concertos do Correlingua. Tensión máxima. Empezamos polo primeiro, escoitamos ou presentámoslo? Que dis? Imos polo terceiro. Polo terceiro. Conta atrás. Pois dá o dato e que soe. Pois Castomá, a primeira peza, a Infancia, unha das pezas que se presentaban, quedaron en terceiro lugar, según a votación do xurado. Escoitámosla, Xurxo, pareceche? Dende Ordes, Castomá e a Infancia. De un camiño sideral, dun reloxo que che conte cara atrás para topar un tallo alrededor do lume e poñerme a escoitar contos da Santa Compañía da Bella de Negro. Non xogues co lume que vas a encirralo de novo. No hai modo de abrir cancelado, perdello, ondas fican enclausados dende que eu era pequeno. As lavazas do pasado que ninguén pode arrancar, contos da Santa Compañía da Bella de Negro. Non xoves co lume que vas a encirralo de novo. Morriñas en paixón, vai de manco a tristura, pola corredoira vai se chega la mata cintura.
A infancia de Castomá, ese tema realmente fermoso, o tema de rock and roll que, por certo, especialmente ilustrativo para os urbanícolas, con esas lavazas do pasado que eu pensei que era un erro, e non son lembranzas do pasado. A lavaza, unha erva dura que costa moito arrincar, insisto, en metáfora ben fermosa para eses terceiros clasificados no Cantalingua 2010. Avanzamos, máis datos, Vituco. Imos cos segundos clasificados. Chan, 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 chan. E quen é? Continuamos en Ordes. Continuamos en Ordes. Sí. Pero que pasa en Ordes? Non sei que pasa en Ordes. Depois xa nos lo explicarán despois. Segundo clasificado, García en sí. Calla arriba, calla abajo, que te vaya bonito. ¡Ándale! Lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gosta, me peta e dá magaña, porque me sai de dentro, alado ao fondo dunha tristura aceda que me abrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes en raíces, que ao por a garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falar a fala nai, a fala dos avós que temos mortos e ser, co rostro erguido, mariñeiros labregos do linguaxe, remo e arado, pro e rella sempre. Eu falo porque sí, porque me gosta, e quero estar cos meus, coa xente miña, ver todos homes vos que sofren longo unha historia contada noutra lingua. Unha historia contada noutra lingua, contada noutra lingua. E non falo pros soberbios, e non falo pros ruíns e poderosos, e non falo pros finchados, e non falo pros valeiros, e non falo pros estúpidos, non falo pros soberbios, non falo pros ruíns e poderosos, non falo pros finchados, non falo pros valeiros, non falo pros estúpidos, que falo pros que aguantan rexamente mentiras e injustizas de cotío, pros que súan e choran un pranto cotidián de volvoretas, de lume e vento sobre os ollos nuos. Como é? Eu non quero arredar as miñas verbas de todos os que sofren neste mundo. E ti vives no mundo, Galicia, 12 mágoa das Españas, deitada rente ao mar e se camiño, deitado frente ao mar. Como é? E Celso Emilio Ferreiro e García MC. Lingua proletaria do meu povo, eu falo a porque sí, porque quero, porque me gosta, porque me peta, porque me sae de dentro, alado ao fondo dunha tristura aceda que me abrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes en raíces, que ao por a garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falar a fala nai, a fala dos avós que temos mortos e ser, co rostro erguido, mariñeiros labregos do linguaxe, remo e arado, pro e rella sempre, sempre. Eu falo porque sí, porque me gosta, e quero estar cos meus, coa xente miña, ver todos homes vos que sofren longo unha historia contada noutra lingua. Non falo pros soberbios, non falo pros ruíns e poderosos, non falo pros finchados, non falo pros valeiros, non falo pros estúpidos, que falo pros que aguantan rexamente mentiras e injustizas de cotío, pros que súan e choran un pranto cotidián de volvoretas, de lume e vento sobre os ollos nuos. Eu non quero arredar as miñas verbas de todos os que sofren neste mundo. Segundo clasificado, Cantalingua 2010, o en sí, García. García. Hola, hola, que tal? Que tal, García? Como foi? Ben, sorprendido. A García fixo moita ilusión, que veu comigo no coche e viña dicindo que facía moita ilusión que escolleran a canción. Conta todo sí, iso. Bueno, mandeina un pouco, xa era un tema que, bueno, xa estaba editado na fotobiografía sonora sobre Celso Emilio Ferreiro. Xa ten un tempo e dixen eu, como fala da lingua e como hai que participar, pois vou na mandar un pouco, bueno, pola broma, insisto, por participar. E onte cando mo dixo Paino, pois sorprendeume un montón. Tes aí unha ollada, non o poden ver os nosos espectadores, non, os nosos ouvintes e as nosas ouvintes. Tes unha mirada pícara, porque, en fin, primeiro un grupo de Ordes, segundo un grupo de Ordes. Que pasa en Ordes? Sí.
A verdad que eu viña pensando e decía, non sei que pasa, pero como quedamos os tres que somos da zona, non sei que vai pensar a xente. Da zona, está revelando moitos datos, e se verá, en todo caso, que nesa parte do país está o pulso do rock and roll de Galiza, dicímolo moitas veces, Vituco. A verdade é que sí, non? Tamén é un sitio que ten xa vos exemplos de atrás, vos mestres, na que sempre houve moito rock and roll e moita música en directo ali na vila, Sí. que eso tamén axudará moito, non? Sí, históricamente, eu que sei, podemos empezar desde os Desertores do Arado, pasando, bueno, se pode falar dun montón de bandas, non? É que están salindo un montón. Casé, me cajo en mi madre, roubaron outra vez. Foi un tema histórico. Por certo, ti xa tes unha experiencia intensa no Corolingua. Lembro hai anos que decidimos no palco da música da Coruña con un grupo, non sei se xa erades Dios que te crío nese momento. Sí, foremos como Dios que te crío. Diante desa multitude de rapaces e rapazas, non sei, había pois 6.000 persoas e vos con un equipiño pequechiño, porque daquela infraestructura era pequena, provocando a rapazada. E foi, como viviches, como lembras aquela experiencia? Pois impresionante, foran 10 concertos todos os días por todo o país adiante e fora unha pasada. Aí, bueno, o vivimos con moita intensidade, porque como eran así tan seguidos os concertos en sitios diferentes, tiñas que chegar aí rápido, montar o rollo e tal, e nada, eu creo que é o público máis agradecido. Que esa é unha das características do Coralingua e do Cantalingua, que é a posibilidade de ter unha visión global do teu país. Ás veces coñecemos o noso lugar, a nosa cidade, a nosa aldea, ou esa visión simbólica de Compostela, pero un rapaz de Viveiro sabe moi pouco do que acontece en Verín, e unha rapaza de Verín sabe moi pouco do que acontece en Ordes. Sí, de alguna maneira é unha forma de transmisión moi boa, no? Que estás chegando un montón de vilas e os sitios pequenos que son os máis importantes ao final. Terceiros, Castomán, de 38. Segundo, García MC. Vituco, García, damos o dato. Damos o dato. De primeiros quedaron uns, ollo, aparte de Ordes. Ben, non son de Ordes, pero case, non? Son da comarca. Aí, a medias case. E son, aparte, un deses grupos que sempre que falamos da música galega contemporánea, é que se valora tanto o de fora, moitas veces tan pouco de dentro. Eu penso, son un defensor, e non é por facerlles a bola que ben o saben, de que se estes naceran a Lowell Seattle, agora estarían rolando por todo o mundo, seguro, sería unha desas bandas que estarían dando, e acabarán facendo igual, sendo onde son, non? Efectivamente. Canes son, desvelámoslo. Sí, aparte que eu suliñar outro dato, uns rapaces que demostran sempre en clave de autoxestión como se pode facer unha obra cun acabado perfecto que pode emocionar, como ti decías, a calquera rapaz, a calquera rapaza de calquera lugar do mundo. Damos o dato? Os primeiros foron Machina. Contigo
E dende a Grela, dende a Coruña, dende os estudos a 1000, proclamamos para todo o planeta os gañadores definitivos do Cantalingua 2010. O seu nome, Machina! Decide ben, algo así, estamos contentos. Aplaudide! Machina, aparte cunha peza Machinazón que é o single do disco novo, dese post-Bravú, non? É a peza que a ver, non todo suficiño, Martín. A ver, single non foi, non? Sacamos de single polo Como Repeixe, pero sí igual foi a peza que máis chegou a todas as persoas, tanto os que vai un pouco o estilo como os que non e tal, e todo o mundo che dicía, que esa peza engancha, en plan, escoítalo ao final. Entón un pouco tamén foi como García, non? Pois por participar, dicimos, vamos mandar un tema e pois veña, mandamos Machinazón, que tal, que pode funcionar. Este con nos Martín, esa dobre gorxa, como sempre decimos, de Machina, Anxo, o baixista, Gonzalo, o guitarrista e Bituco. Agora ti tes a palabra. Gañaron, pero ti como representante do xurado, que por certo estivo composto por quen? Quen estivo dentro do xurado? A ver, estive... buscando aquí os datos. Sí, buscamos datos. Estaba Martiño, dos de Homens, estive falando de memoria, Cristina de O Sonoro Machín, Iván Costa, músico tradicional e convivente da orquesta tradicional Son de Seu, aí estamos. Paulo Carracedo, coordinador do Correlingua na Estrada. Uxía Pedreira. Gaiteira. Sí, había aí... Guitarra. Falta alguén. Jasper. Falamos, sí, bueno, aquí Jasper, vale. Aquí hai moita erudición, só les están apuntando por baixo. Ben, pois ti como portavoz do xurado, por qué? Por que Machina, dentro desta peneira sonora da diversidade, insistimos, 38 achegas, Pois, home, Machina. Supoño que a todos que estaban no xurado pois escolleron según o seu criterio as pezas que lle pareceron máis interesantes e as que máis lle prestaron pois para o que era tamén o Cantalingua, e supoño que dentro de todas esas dificultades algunha habería que escoller, e dende logo que sea a de Machina pois tamén fala ben, non, de que é un tema que está super ben feito, super grabado, que é un grupazo e que o merecen. A mí gustaba personalmente. Canta claro, Bituco, canta claro. Canta claro. En Ordes non había tanto presuposto para montar como en Cerceda. Tamén é verdade, hai que dicir as cousas pola súa... as cousas como son. Que calqueira podería ser a gañadora, non sempre é o que se di neste tipo de cousas, pero é certo, non? Todas estaban moi ben. Ademais xa apuntastes Machina de Cerceda, de Ordes a Cerceda non sei canto verá, 20 km como moito, menos 14 km de rock and roll de ruta. E a pregunta, Anxo, Gonzalo e Martín, que se sente? Que se sente, mellor dito, sendo gañadores absolutos deste proxecto de diversidade de vida? Pois, home, alégranos moito, sobre todo, non sei, agradece, non, de que pois, un traballo de tanto tempo, tanto esforzo e autoxestionado completamente, pois que pesa unha pequena recompensa, non, visto a cantidade de tamazos e a cantidade de grupazos que había apuntados no Correlingua. Que se vayan preparando os rapaces e rapazas que acudan aos concertos do Correlingua, Bituco, porque isto vai ser unha evolución de rock and roll sublimado. Vai ser a caña. Eu imagino que para os grupos o premio que menos lles importará, o que sí que o premio real é poder nós como público desfrutar, non, dos directos de algúns dos grupos que se presentaron a este concurso, e os grupos que están tocando polo país adiante. Dende logo que Machina son un exemplazo. O premio vai a ser para os que vayamos a disfrutar deses concertos, non para eles xa o fan todos os días e non teñen problemas. E que lles ides dar aos rapaces e rapazas neses directos, nesas emulsións ao vivo, Gonzalo? Pois a idea, pois a nosa idea en principio era pois facer algo máis ca mellor os directos como os de Machina, non, de combo de batería, baixo, voz e guitarra, senón facelo a mir tamén a súa versión acústica, cas axudas das colaboracións de Carliños de Gen de Beat, tamén... Un momentiño, Gen de Beat, que de onde é? De Ceda. Curmán, meu. Está todo na familia. Pero sodes dominadores. Nesa ruta de 12 km está absolutamente todo. Perdón, que te interrumpín. Continúa. No, nada, eso. Un pouco máis ia dicir. É que viví unha experiencia hai uns meses en Ordes. Resulta que presentaba o seu disco César, 20 anos de rock and roll. Presentaba o seu disco
Os Padres de Machina, Post-Bravú, ese proxecto de futuro. O técnico de son, o equipo de son era de Ordes, e del grupo convidado traen a Castamá, perdón, o técnico de son era de Cerceda, e del grupo convidado traen a Castamá de Ordes. Que pasa? Explicadio, que non pode, antes apuntabades algo, como un lugar, como no contexto da aldea, aparece esta referencia absolutamente de vanguarda e de futuro para a música do noso país. Bueno, supoño un pouco que o que falábamos antes de que xa temos así moitos grupos de referencia na zona, como falaba antes García, os Desertores do Arado, bueno, moitos outros grupos que houve na comarca. Claro, ti desde pequeno vas vendo eses grupos, tocando en festivales, ti vas te emocionando, eu podría estar aí un día destes, bueno, supoño que todo isto axuda. Teño que correxir antes que o festival foi en Cerceda, que non foi en Ordes. Queda correxido. Que non é que teñamos nada en contra do de Que por Ordes. certo vai a volver a velo este ano. É verdade, este ano, que día? En maio, o 22 de maio. O 22 de maio habrá o Festival de Cerceda outra vez. Estará Gen de Beat. É que para min xa ese entorno Ordes Cerceda é como unha nebulosa de música en cada rego, en cada curruncho. Ben, pois seguiremos falando intensamente cos gañadores, con Machina, con esa nova vida que ten ese disco prodixioso, o Post-Bravú. Pero Vituco, a peneira era tan grande, 38 propostas, que houbo que destacar e salientar tamén moitos outros argumentos. Eu só podo dicir, Xurxo, que a mí non me pillan noutra, Eu non quero facer iso nunca máis. Porque foi a cosa moi difícil, houve un montón de pezas, como dicíamos antes, que escoitamos algunhas. Claro, imos ir deses 10 finalistas, imos ir peneirando e imos, sobre todo, pois tendo a oportunidade, a xente que non vivimos no seu entorno, de descubrir tantas maravillas. Que imos escoitar agora? Pois escoitamos a que quedou de quinta clasificada, unha peza que se chama Todo Desapareceu, eles son Snatch, o trío trío non, son cuarteto, que agora teñen baterista. Temos que están grabando disco, ademais, Snatch, facendo polo rego do medio do funk e do rock, a voz poderosísima aí da moza. Escoitamos, pareceche? Imos con Snatch. Caminhaba pola rúa pensando en nada, a noite me abrigaba, sentía calor dentro de mí. Unha gran tranquilidade me invadía e paso a paso me esquecía dos malos días que estes ollos nun instante tocaron no meu corazón. Non te buscaba e sentí no ceo, na oscura noite foi o candor da caminhada que me fixo creer e todo desapareceu. Segundos nos que a tua solidade e o teu aire interessante bastaron para facer que esas penas que levaba perderan toda a súa razón de ser. Non te buscaba e sentí no ceo, na oscura noite foi o
A voz de Paola aí ao fronte dos Snatch. Por certo, Snatch están grabando, sabes? Novo disco, como dicíamos antes, nos estudios de Xavier Olite ali en Compostela. Eso é outra cosa que habría que falar un día, dos estudios e da xente que fai música que axuda a que se grave música cada vez con máis calidade. Hoxe temos un exemplo aquí nos estudios aquí a 1000 na Coruña. A 1000 na Grela, reivindicando este esplendor da primavera e esa voz tan cálida de Snatch, de Paola, tamén suliñando esa idea de vida, de luz que está vivindo a música galega. Snatch, que significa directamente con niña, con a pequena delicadiña, é unha referencia, insisto, vital, femenina, maravillosa, é un dos ángulos que ten a música do noso país. Eu quero información intensa e extensa, Bituco, sobre o que é o Correlingua, e temos convidado. Temos aquí a un dos culpables, o Marcos Paino. Paino, contanos. Hola. Hola. A Pai non lle presta nada a falar polo micro. No, pois moi nervioso. No, pero estámoslo a piques desganar intensamente. Pouco a pouco vais acostumando. Está Anxo facéndolle alumiñas e por atrás García coa machada. Estou ben arroupado. Pois Marcos comunicando Correlingua e proxectos que se xunguen nesta aventura. Al que é o Correlingua? Porque pode haber un rapaz que nos está escoitando agora mesmo en New Jersey e non ten moita noticia deste evento. Bueno, pois o Correlingua é un maratón popular que se fai todos os anos e que se organiza en varios institutos de distintas cidades. E nada, este ano decidiu facerse o Cantalingua, que é un apoio a esa carreira, non? Un pouco para mobilizar un pouco antes e meter a música no Correlingua e nos institutos, e sobre todo fíxose moito para que participaran os rapaces. Este ano, por exemplo, que se vai falar despois dun grupo que participou, e esperemos que este proxecto siga. Nós quedamos moi contentos con como quedou, ca participación da xente e ca difusión que tuvo, e esperamos cada ano ilo facendo mellor e dentro das nosas posibilidades, que son, pois eso, pequenas, pois ir mellorando o concurso e que cada vez participe máis xente. Teño na miña biografía experiencias intensas por Correlingua, tocoume conducir algúns anos ese evento e teño máis absolutamente prodixiosas. Por exemplo, o Correlingua na Coruña, onde congrega máis xente, esa imaxe de toda a costa que sobe cara a Torre de Hércules, cheo de rapazas e de rapazas que invaden a cidade e que asolagan os cantós da Coruña e que remataba un ano, pois o comentamos, con todo o poder de Dios que te criou. E teño que dicir iso, que os rapaces e as rapazas reclaman intensamente música. Por lo tanto, este ano van quedar absolutamente entupidos, van quedar fartos de boa música con todo o poder de Machina. E a dinámica do concurso? Como foi a participación? Adiantamos algo? En que consisten os premios? Cantos grupos van tocar Pois, bueno, ao final participaron 38 grupos, o que para ser o primeiro ano está moi ben. E bueno, os requisitos máis importantes era que tiña que ser unha canción en galego e en licencia libre para poder descargar. De feito, quen queira descargar os temas en comunicando.net ou na páxina de Correlingua, pois pode descargar os 38 temas, bueno, totalmente gratis. E os premios van a ser pois 5 concertos en distintos centros do país para Machina, 3 para o segundo premiado, que é García, e 2 concertos para Castobá. E nas diferentes etapas de Correlingua van tocar? Ou non coinciden as dúas cousas? Pois creo que sí, pero non estou seguro. De todas maneiras son cosas que ainda se están traballando, pero bueno, os grupos serán debidamente informados e a xente enterarase porque vai a ter difusión. Isto está empezando aí. En todo caso, toda a información nesta páxina Comunicando, referente absoluto do xenio creador dos galegos e das galegas. E que pasará xorxo cando todos os mozos e todas as mociñas do país vexan a estos cracks tocando en directo, pois que eles animarán e dentro de 10 ou... Claro, deso se trata. Voltaremos a ter un feixe de grupos aí. Non se trata de ganar, sino... Dixo moi ben Anxo hai un momento na súa infancia ali en Cerceda, vendo aos veciños máis vellos arriba do escenario, pois eu tamén podo ser como eles, vou volar no baixo a ver que pasa, e pasaron moitas cousas, a bo fe. Primeiros clasificado Machina, segundos García, Ensi, terceiros Castomá, cuartos Snatch, os quintos, quen serían os quintos? Dende Moniña, Santiago! Falamos de Son do Jalpón. Que nos queda, loitamos pola terra dun territorio loito en guerra ca nobleza, alteza sen coroa, coroa sen
vou ser a dono do futuro no meu sonho. Cidades en lei, un res en trono. De posto de xonllos anegado, perdi os privilexios que tiña no alto cargo. Desexos que se cumpren, pasallos liberados dos pecados cometidos por enganos dun home malo, de estragos do estado que por non dar a cara se uche caro descaro, non facer nada por cambialo e resolver, poder absoluto, absurdo poder, e viviremos que esperanza de pelo caer, de pelo perder a fe. Preguntas por qué? Porque a xente é da terra e a terra de ninguén. A terra non enterra, desterra a ninguén. Prefiro morrer ceibe que escravo do patrón. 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 De xira interminable, Xurxo, o son do galpón, dende a Moniña. E aparte un modelo de como se arma un conxunto musical. Eso de ser da aldea e, polo tanto, ter unha casa bella onde poder ensayar, armar un conxunto musical, principia unha xira interminable por discotascas varias, gravan o disco e si tomaron un tempo de solás porque dous deles tiveron que dar unha volta polo Everest, polo Tíbet arriba. Sí, pero van volver, Non, xa están de novo na ruta, xa empezaron os concertos e aparte, según din, que traen novas ideas, non sei que farán nas súas músicas de agora en adiante, a ver, hai que estar atentos. Aparte, son do Jalpón que é un grupo sen pasado, un grupo deste tempo. Por lo tanto, hai un camiño moi interesante para observar, para seguir e para disfrutar. En fin, seguimos avanzando nesta selva diversa, como decíamos, en tempos da música galega contemporánea, en concreto, dos sons que ilustran o cantalingua. Que escoitamos agora, Vituco? Pois escoitamos os sétimo clasificado, Pulpiño Viascón. Adrián. Con Adrián, unha canción de amor. O talento infinito do Pulpiño Viascón, aparte neste tema producido por esas mans, en fin, ese cerebro aplicado ao teclado dun acordeón que le chaman Roberto Grandal. Vituco, queremos saber máis. Falamos de 38 posibilidades, supoño que con moito dor do corazón, algúns quedaron fora. Destaca por lo menos algunha sorpresa, algo que se tocase... A ver, a mí algunha que me prestou moito, algunha que non quedou nin entre as primeiras, era de Monsosiño, que non me acordo como é o título, pero que o retrocedí, canta a lingua mola aí con os nenos. É moi esa canción, pois mira. E sabemos algo de Monsosiño? Pois eu creo que é un dos que están engadiados no medio daquel grupo chamado Semos Peligrosos. É que iso que estamos estudando todas as noites a enciclopedia do rock galego, sempre faltan datos, hai que estudar, moito. O Galiza Metal de Avante, que é unha banda aí da parte de Arteixo, que están comezando tamén. Si, señor, a poucos kilómetros de aquí, do Val de Loureda. Pois mira. Como, claro, había esa sección, esa posibilidade, pois saúde ao Val de Loureda, saúde Avante, sabes, Vituco, do Val de Loureda, onde era o noso amigo Neira. Sí. O heavy profundo, producido polo crego do lugar. En fin, esta é outra historia. Neira que bautizou o seu proxecto nunha pequena homenaxe a Neira Vilas, non? En fin, aquí... Nós pensábamos que o home se apelidaba así, pero non. Fixo para... un exceso de cultura e de amor á natureza. E algún outro... Pois tamén me chamou moita atención o Ten Orgullo de Afonic, unha banda que agora tamén, despois de facer varios discos e non empregar o galego, pois agora están así como
como eles din que queren comezar a gravar máis en galego e, en fin, facer música no idioma aquí do país, e esta, pois, desde logo que van ben, eu tengo orgullo, é un bon exemplo de que se pode facer aí boa música. E insistimos en todo isto, todas estas recomendacións de Bituco Neira, Cerebro Prodixioso, Sensibilidade Infinita, todo no planeta Furancho, podes escoitar en Comunicando, insistimos. Ben, pois aí acudiremos. Esquecome da Forza da Palabra dos Cenzar, outro temazo que non quedou. A ver, falade un pouco dos mestres. Falade aquí, temos a Machina. E nos ruborizamos, ó. Ruborizadevos un pouquiño. Pois, bueno, de Cenzar, pois que máis se pode dicir de Cenzar? Que non dixeran eles xa. Sí, para nós tamén sempre foi un grupo de referencia, parte ali do mesmo pobo, Cerceda, non sei. Sí, pero vimos dar un dato biográfico. A ver, Martín, Cenzar cumpliu 20 anos. Cantos anos tiñas ti cando principio do Cenzar? Eu teño ahora 24, así que tería 4 anos. Esas matemáticas aí. E acabaches compartindo escenario cos mestres, sí señor. Acabei, sí, señor. E un discurso sonoro radicalmente... Pero que eu sempre digo, eu son da última fornada, digamos, a ver se sale outra máis, no? Pero cando eu comecei nesto, os que admiraba xa non era Cenzar somente, sino que admiraba a Sensacha, donde estaban Gonzalo e Anxo. Está abrazando aí a Gonzalo. Quedaba atrás aínda, non? Que programa de nostalgia. Sí, señor. Precisamente isto do Correlingua que é unha idea fantástica para isto, non? Para meterlle ganas a esa xente nova de que é posible facer música e aínda máis posible facela no noso idioma. E dicías ti, se haberá unha nova xeración, evidentemente, con ese post-bravú, ese corazón latexante, ten que haber aí tú. Pero eso, de pezas que non entraron é que teríamos que dicirlas todas, non ímonos esquecer de alguna, pero pois pezas da banda Balbina, que tamén están grabando disco, están a piques de rematalo. A mítica Estomballada. A mítica Estomballada, que estaba por aquí polo medio do concurso. Sabedes que Estomballada é ese dato puntual que o himno dos funcionarios e das funcionarias da Xunta. Sí, está comprobado. Cantan con un xeito coral e estou xa sentindo o seu apoio solidario cando estou dicindo esas palabras. Ben, seguimos avanzando un pouco máis. Sí, vamos. Pois veña, cal é o seguinte, a seguinte achega deses 10 finalistas? Achega un grupo que se chaman Alféizar. Home, con Iria, a raíña do cabaré. Sí? Maravillosa, sí, señor. E a peza chamase Do Norte ao Sur. Escoitámola. Chamei un taxi para ir a Santiago, merquei un queixo mentras agardaba un augardente para ter no camiño e unhas fillouas para merendar. Dende Santiago collín un bo charter, a volta ao mundo levaré amada. E por moi lonxe que eu me atopara da miña terra, do meu fogacaca. E polo mundo onde queira que ti vayas, esa montes, esa praia, un galego atoparás. Xandas, bola, Rosalía, Cañita Brava, Xesucristo, Manuel Fraga e o mesmo Mustafa. Do norte ao sur, do leste ao oeste, sempre atoparás un galego entre a xente. Dende o Menter ata o sol poñente, sempre levarei miña terra na frente. En Nova York que tomei un cocido, no Cabo Verde sentei un laco, licor café de Ourense na Ankara, xovas e ríe, pan de millo, Dublín, blin, blin. Mas polo mundo onde queira que ti vayas, esa montes, esa praia, un galego atoparás. Super Piñeiro, a miña veciña de frente, tanta xente que eu non podo imaginar. Do norte ao sur, do leste ao oeste, sempre atoparás un galego entre a xente. Dende o Menter ata o sol poñente, sempre levarei Os Folgazais. Os Folgazais, chegarán agora? No, é o que estábamos Alféizar, perdón. Alféizar, do norte ao sur. Que Folgazais é que imos coitar agora. Claro, que temos que entender, en fin, estamos nun erro sobrepasado. Eu tamén, claro, estamos nun erro constante. Tal acumulación de datos, 38 grupos, 38 propostas, diversidade absoluta, a tensión neuronal que viviches como xurado, que eso non ten pajo. No, pajo tú, que agora estou aquí xa unha transferencia. Ti cala
Gonzalo non nos van a Gonzalo de descubrir Machina. agora. Verdade, o recibo, non? Iso desgrava, non? Eso desgrava, sí. Ben, pois imos co seguinte achega, entón. Ben, entón agora escoitamos os Folgazais. Nia. Ás veces quixera ser ferro de forxa e non trapo da cocía. Ás veces quixera ir berrarte al vento e engalar como andolía. É soberbia decilo, pero ás veces penso que máis valía ser xorda para non oírche decir perdóname, Nia, ben sabes que eu non quería. Quen son estes Folgazais, Xurxo? Que eu non tiña idea. Folk Gazais. Son da Veiga. Ah, amigo. Sí, son do noso espazo emocional, aínda que nos mapas oficiais lle chame Vegadeu. En fin, rapaces e rapazas da quen e da alén do río Eu, e demostrando que, aínda que xurídicamente existan territorios diferentes, o oriente da Galiza e o occidente de Asturias son un mesmo espacio de comunicación, un mesmo espacio emocional, e polo tanto unha posibilidade de chegarnos e entendernos máis ambos os dous territorios. Folgazais, maravilloso. E aparte reivindican esa estética de orquestina. E que estive lendo os datos que me pasou o Paino, esas orquestas das festas de antes, que era esa transición entre os gaiteiros e o que son as orquestas modernas. Un clarinete, un bombardino, unha caixa, unha gaita, absolutamente maravillosas. Cousas tan bonitas, sí señor. Pois sí, señor, a verdade que soa moi bonito. Imos co seguinte clasificado. Imos, algún dato, podes adiantarnos? Lembras aquela maqueta dos Escornabois? Lembras aquela peza, aquel verme homicida? Lembro, un clásico sobre do rock galego. Exactamente, pois valeulle a este grupo para poñerse o nome, o verme homicida, como se chaman, igual que a canción, aí en clara homenaxe a ese traballo dos Escornabois, que che parece? Pareceme moi bonita a homenaxe, logo xa nos darás algún dato máis sobre a ubicación destes rapaces e en todo caso esa referencia ao verme homicido, as cousas pequenas que furan ben dentro para cambiar o mundo. Irrompible.
verme homicida que fura e fura. Danos algún dato máis sobre este grupo misterioso. Son un grupo misterioso, son da parte de Matalobos. E como se estou dicindo moito ali pola parte da estrada. Estou dicindo moito porque dali son uns esquíos, Igual hai algo por aí. Que pasa na estrada, Paino? Falábamos de Ordes versus Cerceda como pulso telúrico do rock and roll. Que pasa na estrada? Bueno, eu creo que pasa na estrada e en moitos povos do país que non sei se é así, pero eu creo que sí, que cada vez hai máis grupos e comparando con hai 15 anos creo que eu é que non sei exactamente, non os coñezo todos, e hai 15 anos era bastante fácil coñecer máis ou menos todos os grupos que había por aí. E hoxe en día, cada día aparecen grupos por todos lados que non coñecemos, que están por aí. Aqueles recopilatorios, non? De música de grupos da estrada que nunca había, que houve que facer varios porque nunca habían. Había máis porque que non collían todos. O que acontece en Rivera, por exemplo, miro de rollo ao noso técnico Tomás Axeitos. Aí está, dándolle duro. Que teñen grupos xeito. Aquel verso de Cabanillas, que saiba a vila podre, pois creo que se está dando unha lección dende a aldea, dende os lugares pequenos de creatividade, frente, pois, ese, non sei, ensimismamento que están vivindo pois a Coruña, Vigo, Santiago. Si, temos que recoñecelo, Ferrol. Necesitamos máis vida, máis rock and roll na capital porque a aldea está fervendo, afortunadamente. Escoitamos un pouco de metal. De metal, neno. Metal. Neno, que imos escoitar? Galiza Metal, unha peza de Avante, son daqui do Val de Loureda, pola parte de Arteixo. Heavy non é violencia. Señora, non hai cousa máis bonita do mundo que ter un fillo heavy. Bueno, estas son as sensacións que me provocan estes primeiros impulsos, pero a verdade é que é un grupo radicalmente novo para mí. Vituco, ilústranos, por favor. Para mí tamén é un grupo que fai pouco que sabemos da súa existencia, non? Teño unha maqueta grabada con varias pezas, creo que son 4 ou 5 cancións. E pouco máis sabemos deles, que de onde son, e que deron o seu primeiro concerto fai pouquiño, pola parte de Ferrol, compartiron o escenario con Vencer Vermello, e pouco sabemos deles, estamos aí agardando pero novas. Ese dato de seren do Val de Loureda é definitivo, porque a lenda di que carón do Val de Loureda están os montes de Santa Locadia, tirando xa para Soandres e tirando tamén para Cerceda, e que nos outerios de Santa Locadia hai un volcán. Aí sí. E tiña que estoupar de vez. Pois avante, estaremos atentos, non, ao que fan os novos grupos. O concurso valeu tamén para ver eso, para que convivan pois xente como Pulpiño Viascón ou como Cénzaro ou como Machina, que xa levan tamén uns cantos anos, pois con bandas que levan meses, como o caso de Avante. Sí, eso, ou bandas que levan meses, pero xa parecen veteranas. Estou me referindo ao grupo seguinte, Sacha na Horta, que, atención, rapaz e rapaza tamén, atención señora, que teñen a biografía máis alucinante do rock and roll. Primeiro concerto, Santiago Casa do Pichel. Segundo concerto, La Habana, Cuba. Digo ben? Sí, señor. Sacha na Horta, dentro do barrio, dentro da Rúa das Hortas, en Compostela. Tamén outros que están outras, non sei se dicir outros ou outras. Elas din outras. Grupo de mulleres que sachan, que non paran de sachar, porque se as mulleres acougan, parase o mundo todo. E que tamén estamos doentes porque nos pasen ese novísimo disco, non, que teñen xa aí medio rematado. Vou dar un dato sorprendente. Veña. Xa sabemos como vai ser a portada. Aí sí, como vai ser? Van ser as pernas da aboa, pernas arremangadas da aboa do noso contertulio, de Marcos Paino. Aí sí. Faime caso. Fagoche caso.
Eu non cheguei camiñando, nin con bastón, nin en pé descalzo. Foi un avión de custe barato que me deixou no medio do charco. O primeiro que merquei, un chubasqueiro e unhas botas, pois non é cidade de mar, pero de agua non hai pouca. Das boas intencións da xente, pois abríronme as portas, ben seguro que para sempre. Sacha Norta, un dos participantes deste Cantalingua. E debecemos por ese primeiro disco, por certo. E outro dato de como se arma a historia do rock and roll. Marcharon as tres cantantes fundadoras, por motivos profesionais polo mundo adiante, fixeron un casting e colleron as tres que se presentaron. Quero soñar esas performances maravillosas onde o público saltado guinda e arrebola bragas tamaño esta grande para solás das persoas que están en riba do escenario. Vituco, dentro deses 38 grupos fixestes unha mención especial a un concepto sonoro. Un grupo feito por xente dun instituto, non? Por rapaces. As escolas do IES, Escolas Proval, cuarto de ESO, da parte de Nigrán, que idade teñen os de cuarto? Que idades teñen os de cuarto de ESO? Son de EGB, xa me perdí fai moito. 15 anos. 15, va, xa están aí. Bueno, os que repiten. Repetidores. Martín, hai nova xeración que te dicías, Pois sí. Pois fixaron unha peza que se chama Quimera. Prestaría que, supoño que en próximas edicións, pois que participen máis mozos e máis mozas, non? Máis mozos e máis mozas, armade pezas, tocade, enxarmade. Non hai cousa que dé máis felicidade que ter un grupo musical. Todos que estamos aquí podemos apoiar ese acerto. Pezas como esta Quimera. Quimera, esa procura da beleza dende Nigrán, as escolas, o IES, Proval, os rapaces de cuarto da ESO que teñen 15 anos, que se están enxarmando e compartindo felicidade coa creación musical, e ese proceso dos 15 anos, 10 anos despois, soa deste xeito. Do meu povo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gosta, me peta e dá magaña, porque me sai de dentro. García, pero ti tens o fociño revirado porque queres aclarar un dato. Ti principiaches aos 13 anos, non aos 15. Aos 13 anos. E como era o proceso? Decías que tamén tienes a referencia dos maiores. Sí, pois un pouco que falabades antes, non? Que de alguna maneira nos veíamos aos maiores como empezaban a rapear, neste caso 5 talegos, e aí foi cando, de alguna maneira, tamén eles me animaban, non? Eu acompañaba os concertos a facer algunha peza con eles. E claro, era a forma de sair da casa, non? E de andar por aí polo mundo. Entón, dende os 13 anos, agora tes 25, dixeches, que son 12 anos intensísimos. Bastante, sí. Así que lembranzas, que sensacións, que... Non sei. 12 anos de ruta, madriña. Sobre todo eso, ao principio cando acompañaba 5 talegos flipaba bastante, ¿no?
con aqueles concertos donde a xente tiraba das lonas do escenario e a peña se subía ao escenario. E bueno, eu cantaba unha peza con eles e despois xa, pouquiño despois, como aos 15 ou así, xa chegou Jamberros. E a partir de aí foi un non parar. Xa que estábamos aí antes falando, antes de comezar o programa, aí facendo contas das idades que tiñamos aí fora, verdade? Sí. E cando García dixo, no, teño 25, todos nos quedamos, como que 25? Se levas toda a vida nesto. Todos botábamos 10 máis. Claro, é que en media vida implicado na música, principalmente aí cos compañeros en Ordes, onde o mundo se chama Ordes, e levaches a tua palabra, pois a Cuba, a Chiapas, a México, Guinea-Bissau, a Copenhague, en fin. Palabra creo que non hai máis, bueno, en fin, porque ao fin. E aparte, a territorios inéditos descubríndonos, como acontece neste... En Asturias tamén. Copenhague e Asturias. Sí, este deitado frente ao mar, como a poesía que estaba guardadiña nun libro esquecida, cargada de frialdade, estaba cargada de música, de ritmo e de creencia rapeira. Como foi esa descoberta de Celso Emilio? Pois, bueno, foi un compañeiro que dixo que el dicíame que son un pasmón, que estaba escrito como se fora un rap. A min sorprendeu bastante, dixenlle, bueno, tampouco será pa tanto e tal. Entón el foi polo Longa Noite de Pedra, regaloumo. E bueno, a mí me sorprendeu e dixenlle, bueno, pois a próxima vez que volva a túa casa vou a volver, pero con este poema feito canción. E así foi. E despois lendo, reencontreime con ese poema editado frente ao mar que lera tempo atrás a través de un mestre de galego que nos insistía bastante e me sorprendeu, no? Reatoparme con aquel poema que recordo que de rapaz me impactara mogollón. Como ti ben dis no texto da fotobiografía sonora, non ten rima, pero ten moito ritmo, no? E así foi. E ademais quero destacar que ese himno da lingua que o ditado frente ao mar, e máis neste contexto do cantalingua, foi visitado por moitísimos artistas ao longo dos anos que tiñan necesidade de comunicalo e nunca se atopou a versión definitiva. Entón chegou García en sí, polo rejo do rap, aí queda, porque é un poema que emociona en todos os contextos, aparte que ti non acougas de dar obradoiros de rap e comunicándote con xente moi noviña, ademais. Sí, pois aí andamos de ruta polos institutos, traballando cos rapaciños, sobre todo aprendendo, no? Porque é unha forma de estar en comunicación cos novos mundos, e para min é algo moi importante que me enche mogollón e que a través do hip hop e de todas as súas vertentes artísticas pois podemos comunicarnos co mundo, no? Porque non é só a música, está a pintura a través do graffiti, está a danza a través do breakdance, está, bueno, todos os trucos que fan os DJs, o DJing, e bueno, hai un montón de alguna maneira o beatbox. Esta gente que está, non nos claro quezas. exemplo, que el tamén fai obradoiros, hai que recordalo, e o ten moi currado, así con un PowerPoint, explica toda a historia e logo fan algo máis práctico aquí co compañeiro, con Martín de Machina, botándolle unhos rapeos e o gente que incluso escribe beatbox, non? Explica iso. Escribe, home, el hai que decirlo, non é autodidacta, xa é o primeiro que di, en plan, mira, eu cheguei a isto, se vos poñedes vos a vosa edade, porque meu curmán, eu acórdome de que xa intentábamos un pouco tamén, nos flipábamos aí con Dios que te creo, 5 talegos, Jamberros, non? Empezamos un pouco a rapear os dous. Ele empezou tamén a facer beatbox, pero foi cando marchou para a universidade para Vigo, o primeiro ano, este primeiro ano medio sabático que te tomas, non? Pois foi cando de repente chegou un día a Cerceda facendo beatbox que eu flipaba, e dicía, mi madriña. Non, é todo autodidacta, e a partir de aí, pois, aprendeu como escribilo con letras, que é un pouco que lle enseña aos rapaces, como escribir un sinxelo ritmo para acordarte, para empezar, como pode facer cousas despois máis virtuosas. Pero Martín, pon un exemplo. Como son eses... Un exemplo. B, como era? Claro, pois a B, por exemplo, é un bombo, el xa di, non? Tens que desvocalizarla e van B, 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 B. E vas facendo o bombo, despois tes o Charles que é unha T. Sí, unha TS ou TZ, non? E unha TS pode ser o Charles aberto. Ben, e iso todo xunto como soa? Ben, imos reclamares que fagan un anaquiño de estilo libre despois, vale?
facémolo, non? Pero antes de nada, quedanos por aclarar un termo definitivo. Xa sabemos, gañadores do Correlingua, de segundo, García de Ordes, collemos camiño vía Mercurín cara a Cerceda, primeiros o post-Bravú de Machina, e compre aclarar para a historia ese concepto. Que é o post-Bravú? Gonzalo. Que vos mandou chamalo post-Bravú? Agora hai que... Por máis alá de para que nos pregunte, non? De chamar a atención, pois a nosa idea era de, pois, se temos que buscar unha etiqueta, estamos nesta época que están tan aos os posts, non? Que todo Dios é un post antes de, pois, a mellor de saber que de onde é. E decidimos, pois, nós estamos cerca do Bravú porque vivímolo case moi cerca con Cénzar. Eu e Anxo tuvemos a ocasión de interpretar eses temas do Bravú ca banda Melhacha, e aquela sentimos moito máis identificados co post, co mellor con post-hardcore ou post-new metal emo-core o post-Bravú, claro. A mí, de todas formas, o que máis me presta de Machina, dende que me contaron a historia, é a primeira vez que foron a ensaiar aquel local de ensaio que era un vello galpón, que era un almacén de ataúdes. Entón, que o conten outra vez, eu xa... Vou empezar a cobrar dereitos. Esa historia teña que escribir porque, en fin... Non, isto é Creative Commons, non é... Vale, está ben saber. Pois a ver, o conto empezou ali por un 24 de xuño. Bueno, xa tiñamos a idea de facer o grupo, xa algún tocaba a guitarra e tal. O 24 de xuño, pois, na miña casa temos unha funeraria. Dedicámonos a este... O dos mortos. Sí, o dos mortos. Un bon negocio, non? Sí, un bon negocio. Nunca faltan clientes. Exactamente. E bueno, había un almacén ali pequeno, bueno, ali nunha leira que temos na familia, onde utilizábase como almacén de ataúdes. E depois había un novo, que é onde íbamos a todos por máis as últimas novedades. Entón miña nai dixenos que queimáramos os vellos. Entonces, así aproveitamos, limpamos o local para empezar a ensaiar. A fogueira de San Xoán foi a caña esa sí, os veciños cando pasaban por ali quedaban a cara... Que collan recortes os góticos. Para góticos nós, non? Sí, bueno, e máis anécdotas que hai, pero xa non sei se procede moito dicilas. Procede, que sodes os gañadores. A palabra é vosa. Bueno, nada, eu que sei, probábamos a ver se collíamos dentro e sacábamos... Hai algunhas fotos por aí jardadas. Bueno, entón, ese vómito feito con aceite de acouga non é nada diante do que realmente viviste. Que va, eso, que no. Pecata minuto. Pero bueno, foi... Xa te podes imaginar, un rapaz de 15 anos, o día de San Xoán, sin leña, e tendo ali uns a todos para queimar. Bueno, as alpacas da miña tía tamén, que sufriron desperfectos eses días. Facía un bon videoclip, Sí, a verdade é que agora pensando... Acordounos tarde. Sí. Xardera todo. Pois xa temos a explicación última desa creatividade e desa capacidade de sorpresa infinita que representa a Machina e o seu post-Bravú. O disco ten moi pouquiños meses, está cargado de vida, de propostas. Como foi a viaxe ata o momento? Pois ben, a verdade é que non nos podemos queixar. Podo falar das descargas máis que da venda de discos, non? Que case é anecdótico, non? O de, se non a venda, senón o de editar un disco físicamente. No noso caso, supoño que habrá bandas que sí que vendan. E nós decidimos deixalo descargar de balde e, bueno, constanos que se descargou moito e que se oiu moito e, de feito, así non lo mostra a xente nos concertos porque notamos, sobre todo na comarca, incluso podemos falar de provincia, que, bueno, que a audiencia dos nosos concertos que vai a máis e ademais ferve moito máis a partir que conocen estas cancións. E ademais que estou certo que chamaría alguén ou tedes unha mensaxe dende Tanganica ou desde Alaska. Non houve ningún comentario desde lonxe. Pois por agora non, pero bueno, está aí o MySpace aberto a todo.
Xurxo, isto foi aberto por reformas. Sí, iso especial Cantalingua. Efectivamente, e quero destacar unha vez máis, son gañadores elegantes, cabaleiros, e a súa entrega e xenerosidade. Estou lembrando, por exemplo, ese acto a prol de Queremos Galego que fixemos nos Cantores da Coruña, con moi poucos medios, e ali estiveron tocando e compartindo tamén os rapaces de Machina, algo que lles honra intensamente. Pero antes de nos despedir, está pendente esa demostración de estilo libre, non? A ver, coñe un micro... coñe de micros, Martín e García ao vivo, entrega absoluta nesta celebración do Cantalingua. Cando queirades, mestres. Bueno, como lo repartimos? Fagoche unha base... Veña, e despois cambiamos. Bueno, vale, veña. Hai que intentar algo. Ei, e como é? Isto é o reaberto por reformas aquí presente. Como é? Mira como vamos andando pola rúa, flipamos coloro. E o meu modo non me digas que apague a música porque non podo. Aquí estamos e aquí che armamos co aberto por reformas e non nos calamos porque aí che vamos e breakeamos e rapeamos. Como é? Isto é Martín de Machina, García MC representando in the place to be. A ver, a mí pillas algo a ese pelotas, Ei, estamos aquí na radio, García Martiño e os que veñen do vecindario a escoitarnos. É o que facemos, música en galego, porque nos gusta. Eu perdido me loureiro prego. Ai non, coma non, que podemos estar aquí co Cantalingua ou ir mañán por aí pola provincia a berrar. Que cantamos en galego, música facemos, somos así que o sabemos, venden de nenos. E aquí estamos, dándolle duro para decir que isto ten moito futuro. Ei, sí, García, Dios que te criu, Anxo, Gonzalo, Martín, Machina, no micro está Bituco, ei, e Xurxo Souto. Ei, saúdos. Fuá, brutal. Bituco, estivemos facendo parvo todo o programa. A verdade que sí. Realmente este era o argumento. Pois impresionante esta descarga. Xa apartamos e convertimos en jingle deste reverto por reformas. E queda Gonzalo e queda Anxo, para que digades unhas palabras para a historia. Un pouco complicado. Bueno, nada, decir que estamos moi contentos de por unha vez gañar algo. Creo que é a primeira vez que gaño algo despois de moitos concursos aos que me presento e nos presentamos. E nada, o importante de todo isto é deixar claro a xente nova, sobre todo, que é importante facer música e que se pode facer moi boa música en galego, sobre todo, e nada, apoiar o idioma. Nada, gracias, que estamos que nos motiva moito isto de viaxar polo país, polos institutos, coñecer xente nova e darlles a coñecer o noso post-brovú, a nosa machinazón, a nosa idea de nazón. Nós tamén queremos dar as grazas a Machina, a García en sí, queremos dar as grazas aos estudos a 1000 da Grana Coruña, a Tomás Axeitos, ese temperamento excesivo, e Bituco como presta reabrir de cando en vez as reformas. A verdade é que si, presta moito e que ben o pasamos, aparte, eso que nos fixaron madrugar, que temos que dicilo, que isto está se facendo pola mañá a horas intempestivas. Ben. Pero fomos zafando. Fomos aí máis ou menos. Lévase ben. Queda ese petisco, quedamos coa música de Machina que se vai expandir por o país todo para nos dar solás. Principiamos a despedida. 3, 2, 1. Hasta logo, amigos. Parteu!